O Concello de Rianxo está a rematar unha serie de actuacións de saneamento en varios puntos do municipio. Estáse mellorando o servizo en Quintáns e comezará en Xens. O Goberno local de Rianxo segue a mellorar a rede de saneamento e abastecemento do municipio. Nese sentido, o alcalde da localidade, Adolfo Muiños, sinalou que as obras de abastecemento en Outeiro e Taragoña avanzan segundo o esperado. Nun tramo de estrada que estaba tamén por desenvolver o abastecemento municipal, aproximadamente unhas 30 vivendas, uns 60.000 euros de orzamento dentro do plan único da Deputación, e neste momento marchan a moi bo ritmo e rematarán en cousa de varias semanas unha actuación que contempla non só a instalación da rede de abastecemento, sino tamén a posterior reposición dos servizos afectados e resolver as eivas que tiña o propio vial a nivel de calidade do firme, que presentaba bastantes irregularidades e que quedarán resoltas unha vez rematemos a obra de abastecemento que, como decía, forma parte do plan único. Tamén se vai a executar a obra de saneamento de Quintáns para máis de 40 vivendas. Saneamento e abastecemento, co que esta aldea da parroquia de Isorna terá a incorporación xa maioritaria das súas vivendas á rede de saneamento e abastecemento, podendo disfrutar tamén da depuradora que xa existe, dando servizo ao resto das vivendas. Eu creo que é un paraxe, ademais, importante. Vamos retirar de verquido que se facía ben en pozos, ben ás veces directamente á ría, e que con esta actuación dentro do plan único, a través das 6 propostas, adxudicarase a mellor delas, unha adxudicación que se producirá nos vindeiros días para que, nun prazo de 5 ou 6 meses, poida estar executada esta obra de saneamento a través da Deputación Provincial e o Concello de Rianxo. Non rematan aí as actuacións, senón que tamén se desenvolverán traballos na estrada que une Xens e Lemos, nos que se mellorará tamén o abastecemento enmarcado no proxecto Camiños da Xunta. E máis tamén no propio edificio municipal realizarase unha actuación de reforma dos baños para facelos accesibles, onde antes estaba a Policía Local, faránse os baños con accesibilidade na planta baixa do propia Casa Consistorial. E, por último, tamén outra actuación tamén importante que se executará tamén nos vindeiros días. Tamén, neste último trimestre do ano, vai sair a licitación unha obra importante para facer melloras no Auditorio de Rianxo, melloras internas, sobre todo, de mellora do espazo escénico, para mellorar tamén a tecnoloxía que temos para a proxección de vídeo e de material audiovisual. E melloras tamén no equipamento que permite realizar actuacións de todo tipo e que terán melloras nos elementos de seguridade. A obra estará financiada nun tercio pola Xunta e o resto por fondos propios do Concello.